Pois de novo estamos con todos vostedes e damos a boa noite e a benvida a Fran Pérez, portavoz do Partido Socialista no Concello de Noia. Moi boa noite, como estamos, señor Pérez? Moi boa noite, moi ben, grazas. Bueno, antes de nada temos que empezar por Valencia, estamos a unha semaniña. En fin, xa o dixen antes, afectados, cabreados, irritados, chorando... Pareceme normal, porque a situación desbordados. Eu chorei varias veces na casa, non teño ningún problema en recoñecelo, a verdad que nese sentido son bastante sensible e a verdad é que me saltaron as lágrimas, porque a realidade é aplastante, aplastante. E esperemos que non nos suceda a nos nunca aquí, pero bueno, son irmáns con cidadáns que están sufrindo, non me quero imaginar nin ver na situación. Trato de ter a máxima empatía posible e poñerme no seu lugar, pero é inalcanzable ese punto, non? E, bueno, pois, con todos os desexos de que podamos, polo menos nun futuro, evitalo ou traballar de outro xeito, non? Pero vaya problemas de xestión, non? Sí, hai, creo que sí. O martes pola noite pudo pasar o que pasou, pero o miércoles por a mañán... A ver, aí sucederon xa transcurso de horas onde non había certa xente que estaba mal atendida, que comprendo perfectamente o enfado. Eu creo que neste país hai un problema crónico dende fai moito tempo, que as competencias das distintas administracións, e en moitas ocasións, non só en esta, parece que eso se convierte nunha traba a hora de axilizar recursos e traballar mellor. E entonces eso habrá que analizalo e habrá que buscar solucións que eviten ese tipo de problemas, fora de responsabilidades. Eu creo que neste momento non é unha cuestión de responsabilidades de ninguén. A xente que todavía está na casa, que non pode entrar... Efectivamente, eu creo que a día de hoxe, unha semana despois... É momento de traballar e de buscar solucións, e despois se asumirán as responsabilidades xudiciais ou políticas que correspondan de cada quen, non? Pero o primeiro é solventar a situación desa xente, porque ademais o que sucedeu outro día me parece hasta certo punto razonable, non razonable ni justificable, pero bueno, é certo que hai un enfado moi grande na ciudadanía, como pode ser de outra maneira, porque se sinten desatendidos, esa é a verdade e tal. E despois pode haber outros elementos, tamén é certo, dos que se fala e do que estamos habituados en comunicación nos últimos anos cada vez máis, que son distorsionantes ou catalizadores de determinados actos de violencia que tamén deben ser erradicados, non? Pero bueno, pero aquí vimos a falar da economía e da política local, que eu non estou tan preparado para meterme en ambientes nacionais. Pero é un drama e unha vergonza insoportable. Sí. Para min, insoportable. Para min tamén é moi duro. E non falar delo, supoño que sería delito. Sabes que non me neguei en ningún momento, pero eu teño unhas certas capacidades. E cal é o último minuto na crisis política de Noia? Martes, día 5 e 10 da tarde. Minuto e resultado. O que está por ver é o resultado. Bueno, pois o último minuto é que mañán temos un pleno que se aplazou precisamente por motivo debido a isto, se iba a celebrar os xoves, onde creo que se van tomar unhas medidas importantes, e o problema en Noia o ten o goberno, non o temos nós. O goberno está nunha situación de minoría e creo que lle vai ser difícil de gobernar, sinceramente. Creo que lle vai ser difícil de gobernar porque non están acostumbrados a gobernar en minoría, e porque cos criterios que teñen ca oposición creo que son bastante dispares como para intentar poder chegar a facer un goberno razonablemente estable. Pero bueno, o tempo e as circunstancias o determinarán. E ese é o último minuto que hai. As cousas avanzan. Que puntos van mañá no pleno? Bueno, mañá no pleno van puntos importantes, van algunhas propostas de resolución da alcaldía, como é a reforma da ordenanza fiscal que regula as tasas do lixo, que hai que incrementar a un nivel moi elevado, porque hai un problema moi grande, como todos sabemos, na mancomunidade, que, por certo, no informe económico para elevar as tasas o Concello
o goberno, perdón, presenta estudios económicos que non ten en conta para os orzamentos, ou parece non telos en conta para os orzamentos, que é onde ven derivada toda esta crise, non? O que se habría que preguntar é por que un goberno aproba uns orzamentos a un mes de finalizar un ano. Porque os orzamentos que se están en cuestión non eran os orzamentos do 2025, son os do 2024, non? E iso é o que se ten que empezar a preguntar un pouco a xente, non? Como un goberno a un mes de acabar o ano aproba ou se mete na aprobación duns orzamentos e crea unha crisis de goberno sin precedentes para eles hasta este momento, non? E eso requiere explicacións, non? Razoables. E para min a única explicación é que as contas non dan e entonces hai que crear un orzamento fantasma que che resolva un problema de liquidez ou de afrontar determinados gastos que non podes, desviando unha parte importante do gasto ao ano seguinte, como se fixo no exercicio anterior, onde quedaron casi 1,5 millón de facturas sin consignación do ano 2023 para o 2024. E isto é a demostración dunha pésima xestión económica por parte do goberno de Noia. E é estar creando unha bola de problemas que, ademais, veñen cada vez máis acentuados. E ese é o análisis que eu fago desta situación actual. Por que cree que abandonou o goberno o señor Alamoncos? Non o creo, ele explicou perfectamente. Non é que ele explicou en prensa, explicou en radio, en medios de comunicación, explicou no pleno da moción de confianza e creo que foi suficientemente claro. Están todos os medios de comunicación a súa resposta. El veu que había determinadas cuestións de absoluta irregularidade, tanto no orzamento como en outros aspectos da xestión que nós tamén temos denunciado públicamente e que seguramente tomemos outro tipo de medidas e ante esa situación e o feito, porque lo narrou así, do compañeiro que se absolutou na votación do pleno, porque ele explicou que en principio valoraba a posibilidade de absteñerse, pero ao ver pois esa actitud, que non é, eu digo eu, son palabras dele, non son miñas, pois decidiu votar en contra. Eso, asociado a outro, este señor, ademais, era concelleiro de persoal, non hai un conflicto de persoal moi grande no concello. De feito, en días anteriores aos orzamentos, nunha mesa sectorial que hubo que convocar, porque afectan directamente o capítulo 1, para que non se entenda a xente, ao capítulo 1 están os gastos de persoal, non? E era necesario convocar a mesa, de feito o pleno hubo que aplazalo, porque ou era un dos recursos que se presentaron de cara aos orzamentos, porque non se había convocado, que é outra irregularidade, e hubo que atender esa alegación, e a este home todos os sindicatos se levantaron da mesa. Quero dicir, si ti eres director de persoal, concelleiro de persoal e responsable de persoal e se pasan eses episodios, pois me parece que é unha posición digna, razonable e que está perfectamente explicada por el. O que non entendo é o ensañamento do alcalde de Noia cara a él por esta atitude. Eu creo que o que debía facer o alcalde de Noia é reflexionar, porque realmente un home con un criterio que creo que está máis que demostrado chega a esta conclusión. Para min ese debe ser o análisis do alcalde e da ciudadanía, non a posición de Luís. A posición de Luís me parece moi razonable, e non o digo porque nos apoia a nós en determinadas cuestións, sino porque se dá conta de que hai determinados procedimentos e determinadas actitudes que lle fan cuestionar seguir aí. Van a presentar o Partido Socialista, non sei se tamén Marea, documentación ante Fiscalía para estudio de... Nós estamos presentando, nós temos detectados expedientes importantes que teñen irregularidades importantes e é posible que se presenten, moi probable, con toda a seguridade, en Fiscalía a documentación para que, si corresponde, actúe de oficio o que corresponda, pero que non só es. Nós temos unha sentencia do Tribunal Superior de Justicia de Galicia onde remite a sentencia á Fiscalía porque cree que pode ser constitutivo de delito a actuación na contratación do Concello de Noia. Iso é unha sentencia que está aí, que se pode ver. Non teño aquí o número ahora, pero é. E hai outro tipo de accións
totalmente irregulares que nós creemos que son susceptibles de denunciar. Fai escasamente 2 ou 3 semanas saleu na prensa escrita que a Fiscalía tomaba en consideración as denuncias que había feito o Partido Popular cara ao xa ex-alcalde de Muxía, que tuvo unha moción fai pouco, e a documentación e os alegacións que eu puiden ler son, cando menos importantes que os que nós temos detectados en Noia. E esa é a realidade. Pero a mí hai outro aspecto que me preocupa máis, a economía de Noia. Ese para mí é un aspecto, porque a situación política resolverase dun xeito ou de outro, pero a mí hai unha situación que me preocupa, que é a situación de economía de Noia. Vale, entramos nela antes, pero rematamos, se lle parece, a situación política, porque vai afectar, polo menos a xestión. O mesmo que en Valencia, a xestión é o que está complicando os feitos, desde o meu punto de vista. O día 15 do mes pasado, 15 de outubro, cuestión de confianza para a aprobación dos orzamentos que, lógicamente, non sale aprobada. Un mes despois, vai haber moción de censura? Vai haber... Non vai haber moción de censura porque non é posible, non hai números para moción de censura, porque os noieses independentes votaron a favor da moción de confianza. E ao votar a favor da moción de confianza non poden votar unha moción de censura en 6 meses. Vale? Eu, para min, creo que cometeron un error, non por un error de apoiar o goberno, sino por un error de que pecharon unha porta que podía quedar aberta en base a acontecementos que se poderan desenvolver, pero eles as súas explicacións terán que dar no seu momento, atendendo a que intereses non sei cales son, pero supoño que en un momento tendrán que dar explicacións á ciudadanía ou aos seus votantes de por que toman esta decisión. Cando eles non nos comprometían nada, simplemente unha abstención, porque o procedimento de aprobar os orzamentos unha vez rematado o plazo de que se acabara a posibilidade de presentar a moción de censura e inda que non se presentase, íbase a aprobar igual. Quero dicir, o feito de que eles non votaran a favor na moción de confianza non implicaba necesariamente que tuveran que apoiar unha moción de censura, pero foi unha porta que decidiron pechar. Eu creo que debían explicar por que decidiron pechar esa porta, pero bueno, eso é unha cuestión deles. As súas razóns terán e habrá quen lle pida explicacións e as terán que dar ou non. Estamos falando de orzamentos, 14,5 millóns. Creo que os orzamentos que se presentaron no último que están en cuestión aínda, porque aínda están en cuestión, creo que son cerca de 16 millóns. 16, vale. Sí. Bueno, vostede estuvo aquí o pasado 28 de maio e o pasado 8 do 10, non o 15, sino o 8 do 10 estaba o señor Freire. Se van a aprobar os orzamentos, se aproban automáticamente si pasado un mes? Si pasado un mes non hai moción de censura, pero hai outros canais. Está o contencioso administrativo. E está o contencioso administrativo e están as medidas que se podrán pedir, medidas cautelares. Os orzamentos teñen unhas irregularidades absolutas e ademais están contempladas perfectamente e nós tamén nos explicamos en máis dunha ocasión onde están. De feito, hai un feito fundamental que hai unha partida que non ten consignación e que está aprobada en pleno. E iso é un motivo de revocación dos presupostos, dos orzamentos. Ti non podes impugnar uns orzamentos por unha cuestión política ou porque decidas que un gasto sea dun xeito ou non. Para iso estás gobernando. Quero dicir, eu seguramente fixera ou a oposición fixésemos uns orzamentos diferentes aos que fai o goberno, pero o goberno ten a potestá de facelo. Non podemos impugnar porque non nos gusten os orzamentos. Nós podemos impugnar os orzamentos basicamente por 3 cuestións. E unha delas é que os gastos comprometidos deben estar consignados no orzamento. Aquí hai un gasto comprometido que está aprobado en pleno en abril de cara á mancomunidade, que son aproximadamente 1,5 millón de euros de costes de mancomunidade, e no orzamento está presupuestado 900.000 euros. Faltan 500 ou 600.000, non sei agora as cantidades, dá igual 500 que 600, medio millón de euros, que é unha cantidade importante, que está sin consignar. E a lei é clara, e di que os gastos que están comprometidos teñen que estar orzamentados. Hai outras cuestións, non só esa, hai outras cuestións.
O orzamento di que xa está en inestabilidade financiera, que o diga interventor ademais, que iso trae regularidade. Como vas a presentar un orzamento en inestabilidade financiera? Di que ao largo do exercicio se poderán corrixir ou tomar as medidas necesarias para corrixir ese desaxuste. Pero que medidas necesarias se xa tes todo executado? Que estamos falando dun orzamento onde tes prácticamente todas as partidas executadas, porque estamos a un mes de finalizar o ano. Que capacidade tes de corrixir? Ti, cando faz un orzamento en unha previsión a traballar durante un ano. Eso é un orzamento. Pero se che falta un ano, un mes para acabar o ano, que sentido ten eso? O sentido ten é que non che dan as contas, non eres capaz de afrontar determinados gastos e falseas o orzamento, e entonces a partir de aí trasladas gasto ano que ven ou outras artimañas financeiras, por así decir, para poder facer frente ao exercicio, que o único que estás é dándolle unha patada á pelota e avanzando, non? E acentuando o problema, e esa é a realidade. Entón, pódense impugnar, pódense ir ao contencioso e pódense pedir medidas cautelares. Nós vamos ir ao contencioso a impugnar os orzamentos, e non só nós, eu sei de outros organismos, polo que me teñen dito, non son quen de falar en voz deles, pero sei, teño coñecemento de que tamén van ir ao contencioso. E entón, en base a eso tal. Pero, bueno, o contencioso resolverase, non creo que hai o tema das cautelares, que non sei canto poden tardar, nos estamos mirando a ver que posibilidades hai das cautelares, canto pode haber unha resposta e demais, pero, dende logo, podría ser caótico. Por eso, no contencioso, se gana a nosa resolución, que evidentemente nós temos máis que consultada e documentada con expertos en dereito administrativo, a cuestión está moi clara. Entonces, a min, a ver en que acaba isto. E como afecta isto á situación económica de Noia? Bueno, a situación económica de Noia, eu outro día quitaba unha nota de prensa que me publicaron en algúns sitios onde facía un análisis de que facía falta poñer xa de forma urxente un plan de dinamización da economía local, porque a estrutura económica de Noia está desarticulada, está desfeita, e eu explicaba, e creo que é moi fácil de explicar, e ademais creo que é algo que a xente, os cidadáns de Noia están percibindo. Nos en Noia, o sector secundario de industria non existe prácticamente, non temos chan industrial, nin este goberno, nin anteriores, pero este goberno que leva 9 anos foi capaz de xerar, nin facer xestión algunha para un só metro de chan industrial, cando nos outros sitios están desarrollando chan industrial. Vemos agora unha nova fase de Boiro, vemos unha nova fase, están falando xa da segunda fase de Rianxo, da terceira da Pobra. Temos casos de empresas que se quixeron instalar en Noia e tuveron que buscar chan en outro sitio, vale? Tanto de empresas de Noia como outras, que eran de concellos limítrofes como do Porto do Son, por exemplo, e non tuveron esa posibilidad, co cal o sector secundario e o sector de industria en Noia non existe. Tiñamos o sector primario, o marisqueo, que era unha fonte fundamental de ingresos, donde ademais prácticamente todas as rentas se destinaban ao consumo, que é algo que está totalmente estudiado. Sabemos a situación na que está o marisqueo, co cal ese sector tamén pataplaz, e que incide directamente sobre outro dos pilares económicos de Noia, que é o sector dos servicios, que é o que tiñamos nós, que é o comercio, que xa de por sí está nunha reestruturación importante en todos os sitios, internet, centros comerciais e demais, pero que Noia se acentúa con este descenso importante do consumo propio de non xerar rentas dos sectores que eran productivos para Noia, que neste caso era só o sector primario. Unha hostelería medio desmantelada tamén, que non está reconvertida, non hai máis que ver todas as inversións que se fixeron con axudas de programas europeos, como son os GALP, os grupos de acción participativa costeira, os anteriores GAC, no que eu tuve unha oportunidade de participar durante moitos anos na directiva. Como sabes, eu veño da patronal, que non é histórica, e ves as inversións que se fixeron en outro sitio a nivel de hostelería e de empresas en concellos limítrofes, en Outes, en Porto do Son, na Costa da Morte moitísimo, e que en Noia non se aproveitaron. En Noia se fixeron dúas inversións, creo que foi un hotel-restaurante que en este momento ainda por encima está pechado, e unhas casiñas de turismo rural. Prácticamente son as inversións a nivel productivo. Despois hai outro tipo de inversións que chaman non productivas, que son, digamos, da administración, como o Museo do Mar, que por certo tamén está pechado, o Museo do Mar de Noia, que tampouco cumple os criterios para o que foi dada a subvención, porque é un museo que está pechado, estuvo aberto do verán
escasamente uns días nun horario determinado e volve a estar pechado, e nos 3 anos que leva ou 4 operativos debeu estar aberto un mes. O albergue? O albergue, penso que se vai a rematar agora, tamén ten certas irregularidades que nós temos detectadas, pero creo que se rematou agora a obra, ou se debería haber estado rematada, e non sei como se presentará, non sei que se... Sí, bueno, unha inversión de 480.000 euros aproximadamente. Non sei exactamente a inversión que é, creo que hai unha participación de Deloa e de outro sitio máis, e vai a ter unha incidencia positiva ao albergue na economía de Noia? Vai a ser un motor dinamizador da economía de Noia? Non. Eso é do que estamos falando, vale? Claro. Eso é o que eu trato de trasladar. Que aspectos podemos facer para que cambien no rumbo da o economía turismo de Noia? e a Ría da Estrela? A Ría da Estrela eu creo que está facendo un traballo moi bo, están traballando no turismo, e é unha cuestión fundamental que é o tema do camiño, que non damos quitado adiante de ningún xeito, que podía ser unha revolución absoluta da economía da comarca, e que este goberno tampouco é capaz de facer. Un goberno que presume de ter relacións institucionais. Acaban de elixir presidente ao alcalde, pero que se fixo? Ainda vai ter o camiño da orixe, vai salir antes que o noso, cando o noso ten unha trayectoria histórica e demais máis que demostrada, e que se está pelexando de aí desde este alcalde que presume de relacións institucionais ca Xunta non é capaz de quitar isto adiante. Se non é capaz de quitar isto adiante, non sei. Que estamos facendo, ou que está facendo, perdón, que estamos facendo, que se está facendo para o Nadal, porque estamos ás portas, anumeado, actividades que se está programando. Que eu sepa, non se está programando nada. Onte creo, eu teño conocemento de que onte a Asociación Noia Histórica tuvo unha reunión cos comerciantes, eu supoño que eles estarán presentando unha campaña de Navidad. Fai un ano o Concelleiro de Comercio tuvo unha reunión con eles e lle presentou ali unha campaña e uns efectos espectaculares de accións que non tuveron lugar, porque non se fixeron. E Noia é un dos poucos sitios, por exemplo, donde non se implantaron ningún tipo de bono comercio, que se implantaron en todos os sitios, que ao mellor non é unha solución definitiva, pero sin duda ninguna axuda, vale? Salvo os que sean da administración autonómica, que acaban de aprobalos onte, creo que se abriu a razón, pero non se fixeron. En Noia non temos oficina de ADL, de desenvolvemento local, e na que temos 2 plazas e unha sin asignar, que están facendo funcións de secretaría, e non temos unha oficina de axente de desenvolvemento local. A xente de Noia, emprendedores de Noia, están indo a falar co ADL de Outes, que está facendo un traballo excepcional. E teñen que ir a Outes. Isto é algo que conoce todo o mundo en Noia. E nós en Noia non temos oficina de desenvolvemento local. Non temos oficinas de coworking que financia a Diputación, que están traballando moi ben e que hai en moitos sitios, en Boiro, en Ames, en moitísimos sitios. Non a temos. Non temos ADL, non temos coworking, non temos un plan de dinamización do casco nin de recuperación de locais comerciais. Estamos pechando os comercios constantemente. Hai sitios onde se implantaron plans de alquileres e de remodelación que funcionan. En Noia non hai un plan estratégico. Hai obras aleatorias como o albergue ou como outras cuestións, pero que non producen un cambio estratégico significativo na economía. Temos que emprender accións que fagan un cambio estratégico na economía do pobo, que revolucionen a evolución do pobo. Non, agora vou a facer aquí unha rotonda, vou a facer... A única obra que para min tiña sentido neste ámbito, que é a obra da Praza de Abastos, é outra obra que está prácticamente sin finalizar, ou que non está executada como debe, non está posta en marcha, se acabou fai 2 anos, tuvo un incremento presupuestario fora do normal, ten informes de intervención negativos, é un desbaraxuste absoluto. A obra da Praza de Abastos, que podía ser, temos unha Praza de Abastos en Noia que é representativa, que se sabe que é un modelo de negocio que está funcionando en outros sitios, e aí a temos, parado. A obra que se ixo está sin usar, sin estando os postos en posicións temporais que non eran as súas, sin reorganizar, a obra non está acabada como se presentou para a subvención, hai irregularidades de contratación e de pagos de facturas con informes desfavorables de intervención, que outras cousas que estamos mirando, e demais. E non hai unha acción, non hai un plan estratégico de polígono industrial, non sabemos nada. Solo unha foto que se quitou fai algo máis dun ano, un concelleiro hiperconcelleiro
turismo, comercio, cultura, festexos e polígono o solo industrial. Non sei exactamente se é solo industrial ou industria ou demais. Non hai nada máis. Non hai nada máis. Eu, durante a campaña electoral... Que necesita? Temos que rematar en un par de minutos. Que necesita, aparte do que dixo, porque eso xa non dá tempo a recalcalo, pero aparte do que dixo, que outras cousas necesitaría Noia para salir para adiante, para despegar, como que se me entenda o de despegar? A ver, eu creo que é fundamental que dunha vez por todas nos podamos a traballar no tema do chan industrial, é algo que é absolutamente necesario, porque é un sector que calquer ciudade que queira ter unha economía sólida debe basar a súa economía en distintos pilares de distintos sectores, eso sabe todo o mundo. Eu leín fai uns meses un artigo que me chamou a atención de Santiago, donde en Santiago o impacto do turismo na economía estaba salindo do ratio recomendable, por así decirlo, vale? Quero decir, en Santiago hai turismo, en Santiago hai industria, en Santiago hai, bueno, non hai un sector primario productivo como pode haber de outros, pero bueno, tiñan. E había unha descompensación. Entón, se eles tiñan estimado que no PIB da produción de Santiago o turismo debía representar pois un 30%, estaba chegando ao 42%, porque non me acordo exactamente os datos, non? Bueno, pois xa estaban tomando medidas para reestruturar eso, para que o peso dun sector industrial, dun sector productivo, non sea tan fundamental e haxa un equilibrio. Se ti tes tres patas e che falla unha, a mellor que as outras dúas en tal. En Noia isto está fallando. E non está fallando, porque te expliquei anteriormente. Entón, fai falta un plan, fai falta crear chan industrial para crear algún tipo de industria. Fai falta facer unha reconversión de cara ao turismo. Non temos plazas hosteleiras. En Noia non hai plazas hosteleiras de aloxamento. Inda que queramos ter turismo, non o podemos ter. Noutros sitios creáronse moitos sitios de cabañitas destas del monte, de varias hoteles, hubo axudas, ademais, con importantes axudas a fondo perdido de programas europeos que en outros concellos se aproveitaron. Pero eso corresponde máis á iniciativa privada, aínda que o Concello te va a facilitar. Pero que pasa? Que os de Noia somos máis burros? Eu digo que non. Non. Quero dicir que se fan en outros sitios e en Noia non se está facendo... Non diga o que eu non dixo. Non, pero quero dicir, é unha expresión que... É que eu me considero que somos iguales que en outros sitios. Iguales. Entón, se hai algo que non funciona, é porque hai unha administración que non está funcionando. Evidentemente, o Concello non pode ser sustitutivo da inversión privada, pero pode ser catalizador e dinamizador da iniciativa privada. Entón, se eu non podo montar unha industria en Noia se non teño chan industrial para montala, por moita vontade que teña. Se non hai chan, e o Concello sí que é quen de facer xestións para conseguir chan industrial. Non me ten que convencer. Efectivamente, e o Concello é quen de poñer unha oficina que axude e informe aos emprendedores. Falaban aquí na entrevista anterior, que estaba escoitando eu abaixo, que é importante, necesitamos, decían, autónomos, necesitamos emprendedores. Para necesitar eso é fundamental as oficinas de apoio de axentes de desenvolvemento local. Son importantes os coworkings, que son nidos de empresa onde despois xeneran e tal, e que están funcionando, e que se ven fórmulas que funcionan en outros sitios, e que en Noia non se aplican. Temos que rematar. Última intervención, 20-30 segundos. Co que vostede queira decir como peche deste pase por este... A ver, nós temos claro o que hai que facer, nós temos claro as medidas que se deberían adoptar, e ademais creo que aquí, ainda que o espacio é breve e bueno, 25 e pico creo que quedou máis ou menos claro que nós sabemos o que hai que facer, creo que sabemos o que está mal feito, e agora pode que teñamos oportunidade de facelo. Non nos queda moito tempo, porque tampouco o mandato vais a acabar e hai cousas que leva tempo facelas, non? Pero bueno, dende a oposición, dende logo, mañá iniciativas ao pleno importantes que creo que a partir de ahora se poden empezar a notar determinados cambios. E nós vamos estar aí para atender os cidadáns de Noia e intentar que Noia progrese e que este no lugar que lle corresponde e que desgraciadamente todos estamos percibindo en Noia pois a decadencia que estamos sufrindo, porque eu creo que é algo que está palpable xa en todos os cidadáns. Señor Pérez, un placer contar con vostede nesta edición. Un placer para min sempre vir aquí e xa sabedes que estou disposto. Moitísimas gracias, hasta unha vindeira ocasión. Moitas gracias, boa noite. Nos vamos a publicidade, además dos patrocinadores, volvemos, recibimos a José Antonio Landín,
portavoz de Xuntos por Barro. Non o perdan hasta ahora mismo.